Esta reportaxe pretende visibilizar a importancia que teñen todos e cada un dos seres vivos do planeta, sobre todo os animais cercanos a nós aos que moitas veces non lle damos o valor que teñen. O proxecto forma parte da nosa iniciativa Tic Tac Animais Desaparecendo, enfocada en concienciar sobre os animais en perigo de extinción e na importancia de protexer o noso medio ambiente. Agradecemos a todas as familias que enviaron estas maravillosas fotografías, facendo posible a realización deste documental. A través destas imaxes exploraremos o impacto da actividade humana na natureza, as accións positivas que se están levando a cabo, e coñeceremos algúns animais no seu hábitat natural, algúns cercanos a nós e outros non tanto. Primeiramente, centraremos-nos nos impactos negativos da actividade humana no medio ambiente, analizando algunhas das fotografías. A contaminación é un dos maiores problemas que enfrontamos hoxe en día. Os refugallos plásticos e outros residuos poden danar a vida silvestre e contaminar a auga e o chan. Este é resultado dun incendio forestal. Os incendios non só destruen árboles e plantas, senón que tamén desprazan a moitos animais dos seus fogares, poñendo en perigo a súa supervivencia. A tala excesiva de árboles para obter madeira e outra actividade que destrúe os hábitats naturais de moitos animais. Sen os seus fogares, estes animais teñen menos posibilidades de sobrevivir. A continuación veremos que, afortunadamente, os seres humanos tamén podemos levar a cabo accións climáticas positivas para protexer ao noso planeta e aos animais que viven en él. Vexamos algunhas destas solucións climáticas e prácticas. Aquí vemos muíños de vento. As enerxías renovables como a eólica son unha excelente maneira de reducir a nosa dependencia dos combustibles fósiles e diminuir a contaminación. As placas solares, como as que vemos nestas fotos, converten a luz do sol en electricidade. Esta é outra forma de enerxía limpa que non contamina o aire nin a auga. Reciclar é unha acción sinxela que todos podemos facer. Ao reciclar, reducimos a cantidad de lixo que termina nas entulleiras e damos nova vida aos materiais. Cada vez vemos máis lugares que tratan de concienciar sobre a importancia da reciclaxe, chamando a nosa atención, como neste caso no que se amosa un orixinal colector con forma de peixe cunha clara mensaxe que nos invita a impedir que os plásticos formen parte do océano. O Acuario de Gijón está moi centrado na concienciación da sociedade hacia a conservación da natureza e queren demostrar a terrible situación a que nos enfrontamos, senón lle poñemos remedio. Estímase que ata 23 millóns de toneladas de plásticos terminan en mares, ríos e lagos. Por último, veremos algunhas imaxes de animais no seu hábitat natural. É importante lembrar que cada un destes animais xogan un papel crucial no seu ecosistema. Aquí vemos unha lagarta. Estes animais son importantes porque controlan a poboación de insectos da súa contorna. Estes elegantes cisnes están a nadar tranquilamente. Os cisnes adoitan habitar en lagos e ríos. E a súa esenza indica un ecosistema saudable. As abellas, como vemos aquí, son esenciais para
a polinización de moitas plantas. Sen elas non teríamos moitas das froitas e verduras que comemos a diario. Tamén constituen o alimento de moitos animais, como aves, anfibios ou réptiles, polo que son fundamentais para manter o equilibrio dos ecosistemas. Os enxames de abellas saen pola primavera sempre que nace unha nova raíña, a buscar un novo emplazamento. As poboacións deses insectos disminuíron en todo o mundo debido ás actividades humanas, uso excesivo de pesticidas, prácticas agrícolas intensivas, etc. Este corzo é un herbívoro que vive nos bosques. Manter os bosques saudables é vital para a súa supervivencia. Aquí arredor do noso cole soense ver de vez en cando estes animais. Que sorte temos de estar nun entorno natural. As gaivotas viven preto da auga. Son parte importante do ecosistema mariño. Aquí estamos é un entorno. O koala, que se alimenta de follas de eucalipto, é un símbolo da vida silvestre en Australia. Desafortunadamente, os incendios forestais afectaron gravemente ao seu hábitat. Os yaks viven nas altas montañas de Nepal e son cruciais para o ecosistema desas áreas. Os seus excrementos vistos aquí axudan a fertilizar o chan e tamén son utilizados como combustible. Os caracóis controlan o crecemento excesivo das plantas e axuda a descompoñer a materia orgánica, enriquecendo o chan para outras plantas e animais. Realizan as súas actividades pola noite ou moi cedo pola mañá, aínda que é habitual velos cando chove polo día. As cegoñas migran grandes distancias e son importantes para manter o equilibrio ecolóxico. O cambio climático está afectando a estas migracións, xa que o aumento de temperaturas fai que moitas delas elixan quedarse máis no norte durante o inverno. Os crocodilos son depredadores clave nos seus ecosistemas. Axudan a controlar a poboación de outras especies mantendo o equilibrio natural. Os sapos que se alimentan de insectos tamén son indicadores dun ambiente saudable. Esta imaxe amosa a diversidade de vida no río Támega en Verín. Os insectos como este que vemos son fundamentais na cadea alimentaria. Provén alimento a moitos outros animais e axudan na polinización. Os peixes e os patos, como vemos nestas imaxes, son vitais para a saúde dos ecosistemas acuáticos. Axudan a ter a auga limpa e a controlar a poboación de algas. O ourizo cacho é outro animal importante no seu ecosistema. A súa alimentación é omnívora a base de froitos e sementes durante o outono e o inverno fundamentalmente. En primavera e verano alimentase de insectos, gusanos, moluscos, artrópodos e pequenos vertebrados, controlando así as súas poboacións
polo que son de gran axuda tanto na horta como no xardín. O papel que xogan nuestras vacas salvajes é fundamental para manter o equilibrio do ecosistema. O seu pastoreo axuda a controlar a vexetación e os seus excrementos fertilizan o solo. Os grilos forman a base da cadea trófica dos nosos ecosistemas. Sen eles, a relación entre predadores e presas desaparece. A súa principal ameaza é a intensificación das terras agrícolas. Como vimos a través destas fotografías, o impacto humano pode ser devastador, pero tamén podemos levar a cabo accións positivas para mellorar e cambiar a situación. Cada un destes animais ten un papel importante no seu ecosistema, e protexer os seus hábitats é crucial para a súa supervivencia e para a saúde do noso planeta. Agradecemos de novo a todas as familias pola súa contribución e invitámosvos a continuar protexendo o medio ambiente para que xuntos poidamos deter o reloxo da extinción. Grazas por acompañarnos nesta viaxe.